é un novo trámite dentro dun procedimento xudicial e, polo tanto, eu manifesto o meu respeto total e absoluto á actuación xudicial e á súa independencia, pero tamén pido o respeto á presunción de inocencia. Eu estou convencido que destas actuacións se volverá a confirmar a inocencia de Paco Rodríguez. Dá a impresión de que cando un expediente judicial se declara secreto de sumario, convírtese no expediente máis coñecido por todos os cidadáns. E iso é moi grave, porque se ver información que non pode ser contrastada, que o aludido pois non se pode defender dela. E, polo tanto, eu creo que iso atenta contra o principio de defensa e contra o principio de seguridade xurídica. Eu quería apelar tamén á responsabilidade da Administración de Xusticia que cumpla ca súa obriga, como a de todos os funcionarios que teñen o deber de secreto e sigilo dos asuntos que coñezan por razón do seu cargo, do seu traballo. No Grupo Municipal do Partido Popular e eu mesmo sempre apelamos á presunción de inocencia de calquera persona, sexa política ou cidadán do normal, militantes, etc. Eu creo que desde o primeiro momento, neste caso, desde o momento mesmo, alá por setembro, de cando se detuvo o exalcalde, presunción de inocencia total. E así vimos dicindo, que non se confunda cando eu digo imputada e imputada, porque cando falo de alguén imputado e imputada é que está, e non o imputa o Partido Popular, o imputa un xuez.